8.000 espectadores no Carlos Belmonte de Albacete nun partido no que en cuestión de 2 minutos o Clube Deportivo Ourense deixou fuxir os puntos en xogo. Paseniñamente o conxunto galego foi afogando o rival ata o punto de conseguir esgotar as súas ideas. E é que ademais o Albacete acusou en exceso o enrarecido ambiente futbolístico que se respira na cidade manchega. Sen embargo, os homes de Antoni Teixidó non aproveitaron a circunstancia. O partido resolveu no Aquino coa magnífica execución dunha falta que non puido rexeitar Ramón. Ata ese momento, Albacete e Ourense estaban dispostos a marchar en a caseta co empate asinado. Sen embargo, ese 1-0 chegaba ao se cumprir o minuto 45. Tan só 2 minutos máis tarde, xa en tempo do desconto, Manolo sentenciou o partido neste man a man co gardamallas ourensanista. O Albacete recollía un premio do que non era merecedor. O exsevillista Diego fabricou o pase. Manolo poñía un fermoso sombreiro e un axustado disparo á mesma cepa do primeiro pau. Na segunda parte, o conxunto ourensanista, sen nada que perder, saíu decidido a por todas. Sen embargo, o Albacete aguantou o incesante acoso galego. Ás veces porque Ourense non definía as súas opcións e outras polas intervencións do porteiro Plotnikov. Para rematar, o técnico manchego mesmo tivo que aturar a bronca do público co cambio de Aquino no minuto 92. Un cambio que fala as claras do medo que Ourense meteulle no corpo ao rival. Esta xogada de Javi Prendes no minuto 26 do primeiro tempo, que rematou Chile ao fondo das mallas ourensás, deu o pase a seguinte rolda ao Racing de Ferrol. A constante presión dos xogadores de Fran Teixeira non obtivo froitos ante un ordeado Racing e ao final os departamentais acadaron o triunfo. O colexiado extremeño Valle Gil foi o centro das protestas dos afeccionados e tamén do presidente Manuel Rois. Bueno, a derrota de Doiche como derrota. Ora, o que é impresentable este sinvergonza, porque este é un verdadeiro sinvergonza co Ourense, é o cuarto partido que nos arbitra en 2 anos. Fodeunos ca Las Palmas na Copa. Fodeunos, quixonos foder na promoción con un libre indirecto pasando 4 minutos. Co Palamos expulsounos a 4 xugadores. Oxe, a xugada de Agustín, que non ten nada de nada, e colle tarxeta roxa. Pero é que este é un personaje, pero é un personaje que ven a fastillar, con protagonismo, vímolo hoxe, un levanta a bandeira, el dicía que non. Este é un personaje que tiña que estar, un tío que descende, fai 2 anos co Ourense. Cando descende o Ourense fai 2 anos que aquí montou un número co Palamos. E volven a descender este ano, é que un tío pode ser bo cando descende foi 2 anos e volve a descender este ano. Non pode ser bo na vida. Ourense conseguiu un valioso punto no Minestadi, pero que soubo pouco despois de ir por diante no marcador. O primeiro tempo foi de claro dominio barcelonista, pero sen que esta superioridade se plasmaran ocasións de gol. Os ourensáns saíron ben asentados sobre o terreo de xogo, pero cautos nas súas accións. Ambos os dous equipos dispuxeron de poucas oportunidades neste primeiro período. No minuto 13, o porteiro Ramón rexeita un dobre remate a bocaxarro de Juanjo e Jordi. E 6 minutos máis tarde, Edu remata fora un centro de Víctor cando se atopaba só ante o porteiro. A táctica defensiva e a contra do Ourense deu os seus froitos no minuto 38, cando Agustín recolleu un balón dentro da área local e bateu a Arnau dende o punto de penalti. Tras o descanso, Barcelona B reforzou o seu ataque e dispuxo de numerosas oportunidades que culminaron co gol do empate no minuto 69. Rufete centra pola banda dereita e Molist remata de cabeza batendo a Ramón por alto. Despois do gol, o Ourense encerrouse máis na súa área e desarmou todas as oportunidades ofensivas dos cataláns, conseguindo un meritorio empate. Oso Pérez. Catro partidos consecutivos leva a Ourense sen coñecer a victoria. Onte os vermellos tiveron unha boa oportunidade para se descolgar do Atlético de Madrid B. Os dous equipos recén ascendidos loitan polo mesmo obxectivo, lograr a permanencia na segunda división. Os homes de Teixidó, que por sanción viu o partido desde as bancadas, non saíron a especular e desde o primeiro minuto tomaron o mando do encontro. A primeira ocasión chegaría no minuto 15. Falta sobre Batrovic, que executa de fenomenal disparo a Agustín. O balón cae lambendo o pau longueiro da portería de Alex. Precisamente unha falsa saída do esporteiro deportivista non foi aproveitada por Guruceta. O seu disparo foise moi desviado. As ocasións sucedíanse, pero os das Burgas non eran capaces de materializalas. Aquí Batrovic a piques estivo de beneficiarse dun novo erro de Alex, pero o balón negábase a entrar. Sen embargo, este dominio reflectiuse no marcador no minuto 24, cando unha boa combinación da liña de ataque ourensán
foi rematada por Batrovic de magnífico testarazo. O yugoslavo, con 4 goles nesta temporada, é xa unha peza clave no conxunto vermello. Tralo tanto, os madrileños intentaron ir cara á portería de Ramón, pero Ourense saía en rápidos contraataques como este no que Agustín non pode chegar ao pase de Pichi. O Atlético de Madrid quería pero non podía. Un bo exemplo este disparo arredado da meta, que foi toda a bagaxe ofensiva dos colchoneiros na primeira parte. Ourense puido encarar a segunda metade cun resultado máis cumprido, pero o lanzamento a saque de falta de Agustín foise outra vez fora por pouco. Tralo tempo de descanso, Ourense semellaba decidido a sentenciar o partido, pero amosaba a mesma ineficacia que no primeiro tempo. Resignados pola baixa efectividade cara a porta e confiados pola debilidade do conxunto visitante, os de Teixidó baixaron a garda e o Atlético de Madrid comezou a chegar á meta de Ramón, eso sí, con pouco perigo. Este frouxo lanzamento, 73 minutos, foi o primeiro disparo entre os 3 paus dos homes de Carlos Lobo Diarte, novo adestrador dos madrileños. A pesar da presión do equipo do Manzanares, os ourensáns xogaban moi ben o contraataque. Aquí puideron novamente ampliar a vantaxe, pero Edu desta volta tampouco acertou. Tivo que ser tras o saque dunha falta cando chegou o gol do empate. A defensa do Ourense non foi quen de despexar o balón e Paunovic conseguía un tanto do que non eran merecentes. A sorte tampouco acompañou os locais, xa que, como se ve na repetición, o esférico cambiou de trayectoria despois de tocar na perna de Kakic. Nos últimos minutos, calquera dos dous conxuntos puideron levarse os 3 puntos. Aquí Ramón resolveu con eficacia a xogada de perigo. O seu rechazo provoca o rápido contragolpe dos vermellos. Sen embargo, o último pase de Muguerza tampouco foi aproveitado por Pichi. Ourense perdou demasiado. Non podemos perdonar tanto nesta vida. Ya para crear ocasiones ya es complicado. Nosotros que tampouco es que creamos unas grandes ocasiones, pero las que creamos hai que meterlas dentro, hombre. Non houbo tempo para máis. Ourense xoga ben e crea claras ocasións de perigo, pero falta materializalas. Son xa 4 partidos seguidos en gañar que o sitúan na zona baixa da clasificación. Non somos un equipo que podamos deixar escapar as oportunidades que temos, non? Este partido tiñamos que aproveitalo e non o conseguimos. Entonces metémonos un pouco aí abaixo, sí. Unha clasificación que queda como segue en segunda división: Mérida 30 puntos, seguido de Eibar con 25, Mallorca 20, Albacete 18. Con 17 puntos 3 equipos: Levante, Leganés e Villarreal. Con 15 puntos, Badaxoz, Real Madrid B, Aspa. Badaxoz e Ourense saltaron ao campo cun mesmo obxectivo, pero para salvar situacións distintas. Os extremeños tiñan que vencer para non descolgarse dos postos altos da clasificación, mentres que os das Burgas necesitaban coller algún punto que os afastase da zona de descenso. Ourense xogou nesta primeira parte o mellor partido da temporada fora da casa, aínda que as ocasións eran para os locais. Aquí Edu a piques estivo de chegar ao centro de Batrovic. Sen embargo, o burgalés non foi quen de rematar ese balón. O mellor home do Ourense sería, sen embargo, Ramón, que realizou un gran partido. Os homes de Antonio Maceda atacaban pero non chegaban con claridade. Aquí Modesto salvaría os vermellos de encaixar o primeiro gol. A defensa vermella controlou moi ben os ataques dos pacenses, que só creaban perigo con lanzamentos desde lonxe. Na segunda parte non cambiaría a decoración. O Badaxoz atacaba unha e outra vez, sobre todo pola banda dereita, onde Adolfo non podía parar a Pinto. No minuto 27, Ramón amosou as súas cualidades, detendo magníficamente este fenomenal remate de Pozo. Sen dúbida, o porteiro asturiano foi o mellor xogador desta tarde. Os ataques dos pacenses se sucedían, pero hoxe Ourense tivo a sorte que lle faltou noutros partidos. Co tempo xa rebasado, chegaría a xogada polémica do partido. O árbitro Campos Andreu non deu validez a este gol do Badaxoz, por suposto fora de xogo de Pozo. Na repetición non se pode apreciar se existe posición ilegal do dianteiro pacense. Pero o que conta é o resultado final, empate a 0 que deixou moi satisfeitos os ourensanistas, que deste xeito afrontarán con máis... O Clube Deportivo Ourense fixo esta tarde un bo partido ante os homes de Chuchi Aranguri, pero non pasaron do empate a pesar de que xogaron os 10 últimos minutos con superioridade de 2 homes. O equipo vitoriano comezou con forza, con oportunidades nesta para o yugoslavo Ocegovic, que lanzou alto. Xa na segunda mitade,
o Alavés seguiu presionando, tratando de marcalo tanto que lle dese a vitoria. Nesta ocasión, Codina rematou de cabeza fora. A mellor ocasión sería para Serrano. O seu testarazo foi detido espectacularmente por Ramón, sen dúbida, o mellor hoxe do Clube Deportivo Ourense. Os vermellos xogaron ben a contra, cun Batrovic protagonizando as xogadas de máis perigo. Desta volta non puido batir a Tito. No minuto 30 chegaría a primeira expulsión do Alavés. A entrada de Méndez sobre Víctor supúxolle o seu segundo cartón amarelo. O árbitro Mora Expósito amosoulle o cartón vermello. E 5 minutos despois, Vilanova sería expulsado por unha clarísima agresión sobre Batrovic. Na repetición veremos aí no centro da pantalla o codazo do defensa vitoriano sobre o yugoslavo do Clube Deportivo Ourense. A expulsión non ofrece lugar a dúbida. Ourense encarou con clara superioridade os últimos minutos, pero volveu a amosar a mesma ineficacia cara a porta que noutros partidos. A 6 minutos para o final, Batrovic mandou ao pau un balón que puido significar a vitoria para os das Burgas. Ao final, Ourense puido gañar e perdeu unha boa oportunidade para conseguir a primeira victoria a domicilio. Con triunfo do Barcelona B, os vermellos se sitúan en postos de descenso directo. Las creaciones de un equipo y de otro son totalmente diferentes y a nosotros, pues antes de empezar el partido, un puntito nos sabe a gloria. Lo que pasa es que, bueno, al final, debido a esos dos expulsados del Alavés, la verdad es que no hemos podido, no hemos sabido, pues de alguna manera materializar las 2 o 3 ocasiones que hemos tenido bastante claras, con lo cual el empate, pues bueno, se puede considerar justo. Hemos tenido nuestras oportunidades, a nuestro equipo le cuesta mucho meter goles, debido a que, bueno, no tenemos quizás estos jugadores a lo mejor que tienen otros equipos en cuanto a calidad, y entonces O Clube Deportivo Ourense de cara ao que resta de temporada non foi revulsivo suficiente nun partido ante un dos equipos máis en forma da segunda división. O xogo estivo equilibrado ao longo de case que todo o encontro. O resultado decidiuse a prol dos locais gracias a 2 accións a balón parado que superaron a defensa galega. O técnico Perico Alonso, sancionado no partido de Vilarreal, tivo que ver o encontro dende a bancada. O equipo guipuscoano non notou as numerosas baixas por sancións e lesións e mantivo o seu estilo habitual de xogo. Loita constante no centro do campo e ataques moi rápidos, como era de agardar, o xogo por alto resultou unha vez máis decisivo. No minuto 32, John Cortina rematou de cabeza unha falta lanzada por Arteche, poñendo a vantaxe no marcador e facendo moito máis difícil as cousas para o Ourense. No conxunto de Teixidó, as baixas de homes como Nando, Pichi ou Batrovic deron a oportunidade aos recén chegados. Arturo foi o dianteiro titular, apoiado dende atrás polo xove do filial Fernando Currás. A dirección do equipo no centro do campo foi para o serbio Duško Ljubicic. O equipo de Perico Alonso, malia as súas baixas en defensa, controlou ben o Ourense e a 1 minuto do descanso, un centro de Mikel Cortina serviu para que Huebún marcase o seu primeiro tanto da temporada. Na segunda metade, Ljubicic deixou o seu posto a Edu, que revitalizou un pouco o xogo do equipo galego. O nivel de xogo baixou tralo descanso e apenas houbo ocasións para ningún dos dous equipos. A primeira ocasión foi para o Eibar, o disparo é de Arregui. Por parte do Ourense, o máis activo foi Arturo, que probou fortuna no minuto 32, enviando a pelota ás mans de Garmendia. A medida que pasaban os minutos, víase máis clara a incapacidade do Ourense para superar a eficacia defensiva do Eibar no seu campo. O último intento ourensanista foi do vasco Agustín, tamén sen acerto. Tras un choque con John Cortina, Kakic sufría unha conmoción cerebral, polo que tivo que ser atendido nun centro sanitario local. Aínda que algo mareado, o centrocampista regresou cos seus compañeros a Ourense, onde deberá permanecer en observación as vindeiras 48 horas. A última ocasión do partido, xa no tempo de desconto, foi precisamente para John Cortina, que outra vez rematou mal. Tras o resultado de onte, o Eibar segue en postos de ascenso e no Ourense pensase neste período de descanso que debe dar paso a unha nova etapa no equipo de Antonio Teixidó. Hay que estar muy centraditos para que no ocurriera lo que ha ocurrido, el primer gol y el segundo gol. Por lo demás, el juego creo que ha sido más o menos equiparado y vuelvo a repetir que no recuerdo alguna jugada más de peligro verdadero, de ocasión clara que nos haya podido crear, ¿no? Tampoco nosotros, la verdad es esta. Y yo creo que jugando así y en campos pues un poquito más anchos y donde se pueda
sacar los partidos bien, yo creo que el Ourense tiene equipo como para mantenerse, ¿no? Son difíciles de superar, unha defensa aguerrida e fuerte, depois aproveitan moi ben os de balón parado e tampouco fixeron moito máis canos no partido, pero vai, levaron os 3 puntos. E agora con ilusión para seguir contando para Antonio Teixidó para o primeiro equipo? A ver, o fixen o que puiden, agora a ver se me dan continuidade, vai, a ver seguir traballando, a ver se teño outra oportunidade. Eu sei que teño as miñas limitacións, pero demostrei o que sei facer. Se eso é o que... Seguido por Arturo. E, por certo, hai escasos minutos a directiva do Lleida acaba de cesar a Chechu Rojo, o que fora adestrador do Celta. Acaba de destituílo pola mala marcha do clube catalán. Imos co resumo dos goles dese gol do Couto e tamén do máis importante da xornada en segunda. O Clube Deportivo Ourense comezou con moi bo pé este ano no estadio do Couto. O Lleida de Chechu Rojo era o equipo rival, un equipo co que vai ter que loitar nunha liga particular pola permanencia na segunda división. O único gol do partido conseguiuse no minuto 35, esa internada de Agustín que Arturo, de magnífico testarazo, vai culminar. Un único gol que vale 3 puntos. O único remate do Lleida entre os 3 paus foi este no segundo tempo de Escoda no minuto 5. 2 minutos máis tarde, no 7 do segundo tempo, debut do brasileiro Marquinhos, que vai dispor dunha grande ocasión nun lanzamento de falta de Rodolfo que para Bullo Basic. Conseguía de pé as evolucións dos seus xogadores. Minuto 39, balón que recolle Arturo. Remata, pero cae ante a saída de Villalvilla. Contador Crespo sinala o punto de penalti, unha decisión moi protestada polos xogadores locais. Batrovic encárgase do lanzamento, pero Villalvilla adivinha perfectamente a intención do xogador montenegrino do Ourense. Era o minuto 40, o equipo galego desperdiciaba unha excelente ocasión para adiantarse pouco antes do descanso. Xa na última xogada da primeira parte, Pichi cede a Arturo, que dispara floxo. Merecía máis o equipo de Teixido, pero no descanso o resultado era empate a 0. Empezaba a segunda metade tal e como concluía a primeira, rápida saída do Ourense, pero Arturo non chega ao remate. Confirmábase que non era o partido de Edu. Arturo chega á área de Toledo, busca a Edu totalmente só ante Villalvilla e envía o balón fora. Teixidó desesperábase na banda ante os erros dos seus xogadores en ataque. O Ourense tivo 65 minutos para gañar o partido, pero ia perdelo nos últimos 25. No minuto 66, un balón sobre a área do Ourense, varios rechaces, que finalmente José Luis aproveita para batir a Ramón. A injusticia do fútbol aparecía no salto del caballo. O Ourense foi o mellor sobre o campo, pero o Toledo atinaba na portería contraria. Víctor vai sustituir a Batrovic. Ao mesmo tempo, producese un incidente no banquiño do Toledo. Contador Crespo consulta co cuarto árbitro e amosa o cartón vermello ao masajista do Toledo e a Arturo. Un balón se había ido fuera, habían echado otro y bueno, entre que estaban los dos balones en el campo, es un jugador del Toledo, lo echó fuera y no sé quién es, si es el fisioterapeuta, no sé quién es, pues levantó el banquillo y lo volvió a echar dentro. Yo fui, lo cogí, se lo tiré y después vino y me empujó y ya está. O sea, tanto metí yo la pata al tirarle el balón como era al empujar. Contador Crespo era xa un dos protagonistas do encontro e no minuto 74 sinala un novo penalti, esta vez na área do Ourense. De Diego cae ante Víctor. As protestas dos xogadores do Ourense acabaron os insultos que o xuez de liña dirixe a Pichi. Fuimos a protestar, a decirle ao Linier que avisara ao árbitro que él había visto vir a xogada igual que nós. En ese momento díxeme que vete a tomar por el culo. Y entonces, o sea, eu se lle digo eso a un árbitro, manda, ou un Linier ou cuarto árbitro, sácame tarxeta rosa. Sin embargo, un Linier permítese o uso de decirme eso. Despois chamoume pesado, bueno, insistiu, non? José Luis encárgase do lanzamento e transforma. José Luis, un xogador que chegou ao Toledo procedente do Extremadura. O 2-0 ia ser xa o resultado definitivo. Saiu Marquinhos, que finalmente puido xogar, pero xa era difícil encontrar unha solución. O Ourense mereceu máis en Toledo, pero como sucede case sempre no fútbol, perdonou e ao final chegou a derrota.
Pero el fútbol, bueno, lo demás es demagogia. Los goles son los que cuentan, nos han marcado 2 en los últimos 20-25 minutos, el segundo de un penalti injusto y bueno, yo qué sé. La verdad es que estoy decepcionado, triste y decepcionado porque ya te digo, era un partido para ganar, lo teníamos controladísimo y es increíble lo que es el fútbol. Con esta derrota o Ourense baixa de novo a posición número 18 da clasificación de segunda división. Agora os signos da quinila e despois... Para o Almería, erro de Fran Caínzos, que non vai aproveitar Pedro, que manda o balón, como ven, a rentes do pau esquerdo da portería de Ramón. Ourense intentou reaccionar este saque de falta que efectúa o conxunto vermello. Vai ser rematado por Modesto moi preto da escadra esquerda da portería de Iru. Boa xogada agora de Pichi. Sen embargo, Batrovic non pode rematar coa cabeza. Non había un dominador claro, pero as mellores ocasións foron para os andaluces, que en ataque movían moi ben o balón. Aquí Michel mandaba o esférico ao corpo de Ramón. Uli Stili que dispuxo un equipo moi ofensivo, pero carente de definición. Outra vez Ramón detía sen problemas. Esta falta botada por Agustín sería a mellor ocasión para os vermellos. Peta o balón na barreira e Iru manda con dificultades a córner. A primeira parte non permitía aventurar un desenlace positivo para Ourense, que veía ademais como Almería saía tras o descanso coa mesma ambición que ao principio. Vexan senón esta inmellorable oportunidade de Michel. Incomprensiblemente manda o balón fora. Ourense intentou facer xogadas combinativas no centro do campo que produxesen perigo. Aquí Batrovic, que pelexou como sempre, non vai chegar ese balón que lle manda Adolfo. Cambio decisivo no minuto 6. Nando saía en sustitución de Rodolfo. Ourensán marcaría o gol da victoria. E aquí está a xogada polémica do partido. Falta de Ljubicic sobre Michel e o árbitro vai sinalar penalti. Deixan na repetición como Yugoslavo falle falta fora da área. O colexiado consulta co seu liña e decide sacar o balón fora da área. Decide sinalar falta. Sen embargo, Ljubicic sería expulsado con cartón vermello directo. Tamén sería expulsado posteriormente Pía por doble cartón amarelo. A falta lanzou na Luismi e Ramón detivo con moitas dificultades. A presión do Almería era insistente. Este saque de córner Dorado manda as mans de Ramón. O gol de Nando vería precedido dunha magnífica xogada combinativa de todo Ourense. A sorte aliouse desta volta co conxunto vermello. Deixan senón o tiro de Nando, peta nun defensa do Almería e Iru non pode facer nada para deter ese balón. A sorte que tivo o Ourense e que lle faltou o pasado domingo en Toledo. Era ademais o segundo tiro do conxunto vermello en todo o partido, máxima eficacia. O Almería xa non tiña tempo para remontar, aínda así seguiu loitando, pero os seus esforzos foron inútiles. No último partido da primeira volta, Ourense tivo hoxe a sorte que lle faltou o pasado domingo en terras madrileñas e os 3 puntos se quedaron no Couto. A victoria consíguese ademais ante un rival directo na loita por eludir o descenso. O Almería semella ter o mesmo problema co Ourense, falta de definición en ataque. Estamos jugando un fútbol aceptable, un buen fútbol en algún momento, con llegadas, con ocasiones, pero los puntos siempre se quedan en los otros y por tanto pues mientras que no seamos capaces de corregir los fallos individuales, mientras que no seamos capaces de jugar con más eficacia, pues nosotros nos vamos a pasar muy mal y actualmente en la posición que estamos por méritos propios. Un partido quizás de los partidos que menos ocasiones hemos tenido, pero bueno, hoy hemos tenido quizás la suerte que no hemos tenido en otros partidos, que hemos hecho un montón de ocasiones y no hemos metido, ¿no? No ha habido muchas ocasiones en las que intervenir, pero bueno, al final en una jugada denunciada para nosotros, que ha sido un disparo de un jugador orense, ha rebotado en un jugador de mi equipo y se nos ha colado, ¿no?, el balón en la portería y bueno, pues como tú has dicho, pues nos vamos sin nada para casa un poquito decepcionados, ¿no?, porque creo que debería... Estrella Galicia les ofrece este partido. O Leganés demostrou unha vez máis que é un rival moi difícil de superar e conseguiu un empate ante un Clube Deportivo Ourense que segue a ter moitos problemas para gañar no seu campo. O
Os madrileños acadaron o seu obxectivo nun encontro moi disputado e pouco vistoso. O remate o técnico local Antonio Teixidó queixaríase do rendemento defensivo de parte dos seus xogadores, especialmente os estranxeiros, dos que non estaban nada satisfeitos. Na primeira metade, o conxunto local tivo moitas dificultades para controlar o xogo no centro do campo, ante a presión dun Leganés moi forte físicamente. O certo é que se viu moita loita por parte dos dous conxuntos, pero pouca calidade e menos ocasións. As máis destacadas, un disparo dende lonxe de Adolfo e un tiro de Miguel Ángel que para Ramón. Tras o descanso, Teixidó, moi descontento co rendemento de Batrovic, deixou na caseta dando entrada no seu lugar a Nando. O segundo tempo empezou con máis ritmo e os locais dispuxeron da primeira oportunidade aos 2 minutos. Tras unha bonita xogada con centro de Fran Caínzos e remate de Arturo, que salva nunha gran intervención Julio Iglesias enviando a córner. A incorporación de Nando, que sustituiu a Batrovic tras o descanso, permitiu ao Ourense controlar máis a pelota e dominar o seu rival, pero as ocasións non chegaron. Tampouco estivo o Leganés. Os 4 minutos dispara raso Miguel Ángel e Ramón detén a pelota sen problemas. No minuto 73, Nando aproveitou un erro do porteiro visitante para adiantar o Ourense no marcador. O brasileiro Marquinhos cae ante a frontal da área diante de Julián. O colexiado decreta falta e o centrocampista do Ourense, o gran protagonista da segunda metade, lanza por abaixo superando a barreira e o porteiro do Leganés. O equipo madrileño foi arriba buscando a meta rival, aínda que sen ocasións claras. A mellor foi unha xogada de Miguel Ángel que remata por 2 veces, pero o meta local Ramón está moi atento e acaba enviando a córner. Sería un balón rexeitado que non controlou a defensa do Ourense tras un lanzamento de falta, o que lle permitiu empatar o encontro, tras un gran disparo de Olaeta dende fora da área. Faltaban 5 minutos para o remate cando o Leganés acababa o tanto do empate que ia ser definitivo. Nos últimos minutos, o Ourense seguiu buscando o tanto da victoria, pero xa non habería máis oportunidades. Ya lo vengo diciendo hace tiempo, este es un equipo que todo el mundo tiene que pelear, todo el mundo tiene que correr, y bueno, y parece ser que en otros países pues cuesta más hacerlo, a lo mejor, o estar más centraditos, llámese Brasil o llámese Yugoslavia, ¿no? Es decir, bueno, si verdaderamente fichan unos extranjeros para que marquen cierta diferencia, la tienen que marcar. Si no, aquí nadie pide que hagan 3 dribblings y la meta por la escuadra, aquí lo bueno que se pide es que estén centraditos y que peleen y corran para el equipo, como hacen todos los demás. De ahí ese pequeño, pues bueno, yo diría que si el chiquito ese hubiera estado un poquito más centrado y en vez de estar por detrás en el rechace del jugador hubiera estado por delante, ya no hubiera existido el remate. Fixemos moi difícil, pero bueno, os erros estos defensivos están nos costando moitos puntos, non? É dicir, somos un equipo novato na categoría e na segunda división ou estás tenso todo o partido ou un segundo que te despistes, pois falta. Positivo. O Ourense sumou un importante punto na súa loita por fuxir dos derradeiros postos da clasificación. O conxunto de Antonio Teixidó soubo manter sempre o ritmo que máis se conviña e non deixou que os emeritenses chegaran con perigo á meta defendida por Ramón. Ata os minutos finais, nos que o gardameta asturiano evitou con 2 excelentes intervencións que os locais se fixesen co triunfo. Vale o empate, o Mérida sitúase como líder, mentre o Ourense ocupa a 15ª posición da táboa, un total de 23 puntos. Con este marcador 2-0 para Ourense, o equipo de Antonio Teixidó arreglase un pouquiño máis dos postos de descenso e agora ocupa a 14ª posición. Infórmanos Alfonso Pérez. Galicia les ofrece este partido. Gran partido xogado hoxe polo Clube Deportivo Ourense no Estadio do Couto. Nun ambiente festivo, os de Teixidó venceron por 2-0 a un Albacete que hoxe non demostrou a súa categoría de equipo aspirante o ascenso a Primeira División. Foron os manchegos os que dispararon primeiro. Sen embargo, o tiro de Jesús foise alto. Ourense respondeu rapidamente. Sen embargo, Arturo, despois desta xogada ensaiada, non chegaría ao centro de Pichi. O gol chegaría cedo. Soían 11 minutos cando os locais marcarían o primeiro tanto. Pase en profundidade de Pichi a Batrovic, que se marcha por velocidade de Diego, e Arturo vai conseguir a pracer o tanto que inauguraba o marcador. É o segundo gol do exxogador do Deportivo Granada en Ourense. Cada vez que marca, Ourense gaña. Así pasara no partido que gañaran os vermellos contra o Lleida. O Albacete puido empatar nesta gran xogada de Jesús. Vai deixar atrás a toda a defensa do Ourense.
pero Ramón providencialmente afasta o perigo. Agustín destácase como lanzador de faltas. Aquí Valerio despexa con moitas dificultades. Batrovic leva moitas semanas en marcar. Aquí a piques estivo de facelo. O yugoslavo non está no seu mellor momento de forma. A 7 minutos do remate do primeiro tempo, o Albacete tivo a súa segunda gran ocasión. Ramón está nun gran momento de forma e despexou a xogada. Cun gol de vantaxe remataban os primeiros 45 minutos. Ourense, contra todo pronóstico, vencía o Albacete. Os das Burgas comenzaron con forza a segunda metade. Aquí Batrovic, incomprensiblemente, manda as pernas de Valerio. Un minuto despois, Agustín dispara. E Valerio de novo manda o balón a córner. O saque do mesmo, Guruceta remata para que se volva a lucir o exporteiro do Real Madrid. Outra vez Agustín vai crear problemas a Valerio. O vizcaíno fixo un dos seus mellores partidos coa camisola vermella. No minuto 70 chegaría a xogada que dá orixe ao segundo gol. Lubisic vaise con forza e cae na área. O árbitro, Francisco Muñoz Juste, sinala un penalti cando menos dubidoso. O penalti vai no lanzar Nando para Valerio e Arturo consigue o segundo tanto para Ourense. E o segundo penalti errado por Nando e o terceiro na totalidade do Ourense. Era o gol da tranquilidade conseguido por Arturo, que se vai ir aos vestiarios aos 72 minutos. Un Arturo moi aplaudido no estadio do Couto. Una satisfacción grande porque la verdad que en Granada lo estaba pasando mal porque casi llegaba a creer que se me había olvidado todo lo que había hecho, ¿no? Y entonces aquí he vuelto otra vez a decir que bueno, que Arturo hace goles y que los ha hecho siempre, ¿no? Entonces, que mejor que sean aquí en casa y para un equipo gallego. O Albacete quixo recortar distancias, pero Ramón foi hoxe un muro infranqueable. Agustín intentaríao cunha xogada persoal. Buscou o gol durante todo o partido, pero hoxe a sorte non estivo de cara. Ao final, victoria xusta do Ourense, que leva xa 4 partidos consecutivos sen perder. Os de Teixidó semellan estar no bo camiño. La verdad es que hoy la gente se ha fajado, estamos en un momento, yo diría, muy bonito, muy agradable en todos los aspectos, físico, anímico, técnico, táctico, ordenado. Entonces, pues bueno, de ahí ese triunfo yo diría que inapelable y corto. El equipo trabaja, el equipo mete mucha presión aquí en su campo, en un campo sensacional para jugar al fútbol, y tiene jugadores de calidad. O sea que el Ourense no solamente gana los partidos porque corre y pelea, cuando tiene la pelota en su poder, sabe lo que tiene que hacer, y yo creo que el Ourense es un buen equipo. Imos agora Estrella Galicia les ofrece este partido. Primeira vitoria fora da casa do Club Deportivo Ourense no que vai de temporada. Os de Teixidó fixeron un partido moi serio, cunha defensa infranqueable, que puxo os alicerces desde os que se desenvolvería o xogo de ataque. Na primeira parte os das Burgas contemporizaron a espera da primeira oportunidade. Esta chegaría aos 43 minutos. Fermosa xogada que se inicia na defensa. Batrovic mete en profundidade a Arturo. Este coloca un pase preciso sobre Pichi que non desaproveita a oportunidade. Era o primeiro tanto, un gol psicolóxico a tan só 2 minutos do descanso que permitía ao Ourense afrontar o segundo tempo con máis tranquilidade. O segundo período comenzou con dominio merengue, aínda que a primeira ocasión sería para Arturo, que non puido sobrepasar a Balbuena. O único erro da defensa vermella non foi aproveitado por Arteaga, que mandaba o balón alto sobre a portería dun Ramón que onte foi un espectador máis. Os 70 minutos, unha entrada de Moreno sobre Batrovic significaría o madridista o cartón vermello directo. Foi a sentencia do partido. Cun home máis, o Ourense fíxose dono do encontro e comezou a ter clarísimas ocasións. A primeira para Batrovic, que despois de superar a Balbuena faría o máis difícil. O yugoslavo está nunha mala racha goleadora, pero non por iso deixa de loitar e traballar. Unha internada súa pola banda dereita significaba o gol da tranquilidade. Edu, que entrara minutos antes, conseguía un gol importantísimo, un gol que significaba 3 puntos que sitúan o Ourense na zona de tranquilidade da táboa. Tiveron máis ocasións os de Teixidó, pero o marcador non se movería. Coa victoria de onte son xa 5 partidos consecutivos sen coñecer a derrota. Ourense camiña con paso firme. É un aplazado Lleida-Mérida, Mallorca. Este miércoles.
Mallorca líder 44 puntos, el Mérida segundo con 43 y estarían los dos en zona de ascenso. En zona de promoción el Eibar con 40 detrás. Badajoz, Albacete, Salamanca, Levante y hasta el Leganés, con cualquier racha positiva, pueden tocar la gloria de la primera. Y del Toledo, con 29 puntos hacia abajo, cualquiera con una racha negativa se puede caer al pozo de la segunda división B, en el que están ahora mismo Almería y Real Madrid B con 23 puntos, Lleida con 22 y Écija con 17. Da súa visita ao Estadio Insular. Os xogadores das Palmas non practicaron mellor fútbol, pero sí crearon máis ocasións e materializaron as poucas que tiveron. Orlando, Turu Flores e sobre todo Socorro encargáronse de botar por terra o bo traballo dun conxunto galego que aos 23 minutos puido adiantarse cando un centro chut de Fran Caínzos a piques está de sorprender a Canales. Esta ocasión semella que fixo espertar os locais, que pouco despois achegábanse por primeira vez con perigo a portería dun Ramón que onte, salvo no primeiro gol, volveu dar mostras da súa categoría. Os canarios foron de menos a máis. Samwes intentou no desde lonxe cun balón envelenado que saiu fora por pouco. Co tempo da primeira parte xa cumprido, Ramón volveu estragar as intencións do equipo que ten o maior presuposto da segunda división. Con empates en goles se chegaría ao descanso. E nada máis iniciarse o segundo tempo, Arturo vaille colocar a Batrovic un balón de ouro, que o yugoslavo non empalma con acerto. É preocupante a ineficacia rematadora que está amosando o montenegrino nos últimos partidos. Ourense perdonou e pagou no caro, xa que 5 minutos despois, unha falsa saída de Ramón que non se entende con Guruceta provoca o gol a pracer de Turu Flores. O arxentino nun balón que tocou demostrou por que os insulares pagaron 500 millóns de pesetas polo seu traspaso. Os de Teixidón non se amilanaron. Batrovic remendou o seu erro cun pase de gol a Víctor, que sen embargo non puido bater a Canales. Ourense domiñou ata o final, pero As Palmas nun rápido contraataque elevou o marcador o definitivo 2-0. Gol de Socorro que conseguía así o premio que estivo buscando durante todo o encontro. Con 2-0 remataron os 90 minutos. Ourense non trouxo tesouro ningún das illas afortunadas e rachou unha sucesión de 5 partidos sen perder. Deixouse, sen embargo, unha boa imaxe que permite encarar con optimismo o próximo partido ante os andaluces do Écija. Ourense realizou hoxe o mellor partido da temporada. O encontro tivo de todo, polémica, ocasións, penaltis errados e sobre todo moita emoción. Os de Teixidó conseguiron unha merecidísima victoria, pero sobre todo 3 puntos importantísimos. Arbitrou Contador Crespo, pésima actuación do colexiado vizcaíno. Ourense comezou dominando a situación, pero sen ter claras ocasións de gol. Marquiños, que o que dispara, foi dos homes máis incisivos. O Barcelona só chegaba a balón parado e sen crear moito perigo, pero sería precisamente o saque dunha falta cando John Vaquero sorprendería a Ramón. Era o minuto 18 e o Barcelona adiantábase no marcador. John Vaquero foi máis rápido cunha defensa excesivamente despistada nesta xogada. Ourense non se desmoralizou e comezou a xogar o ataque e con rapidez. Así Marquiños puido empatar 5 minutos despois. Os de Teixidó pecharon o Barça na súa área e comenzaron a bombardear Arnau. Pichi é o que dispara nesta ocasión, pero o cancerbeiro catalán mandaba a córner. Na seguinte xogada Arnau atallou outro lanzamento do ourensanista, aínda que desta volta tivo máis problemas. Moito do perigo chegaba pola banda esquerda. Aí Batrovic ponlle un balón a Marquiños e Arnau outra vez detén o balón. Ourense traballou ben, pero non conseguía empatar. A primeira parte remataba con vitoria blaugrana, pero no Couto confiábase na reacción dos vermellos. Así, aos 12 minutos da reanudación, Arturo avisaba cun tiro axustado. Pero sería aos 59 minutos, cando de xogada ensaiada, Batrovic conseguía o empate. O balcánico volveu marcar despois de conseguir o tanto a pasada semana en Pamplona. Fíxense na repetición como Marquiños lle deixa o balón o yugoslavo para que este non perdone. Só 7 minutos despois, Arturo con habilidade provoca o primeiro penalti da tarde, un penalti moi protestado polos visitantes. Comenzaba, sen embargo, a desesperación no Couto. A experiencia de Rodolfo da Pena non serviu para que Ourense se adiantase. Era o cuarto penalti errado polos vermellos en toda a temporada. Aínda houbo outro, este se cabe máis claro, pero de novo Ourense erraría. Desta volta foi Arturo,
que lanza ingenuamente as mans de Arnau. Pero só un minuto despois chegaría o delirio no Couto. Tivo que ser nunha xogada de forza cando chegase o gol da victoria definitiva. Gol de Drago Kakic. Era o minuto 78. Este tanto facía xustiza o visto no terreo de xogo. Contador Crespo tamén quixo participar na festa, expulsou o doutor de Ourense, Manuel Cabaleiro. Co tempo casi cumplido, Rufete provocou agonía na bancada. Non houbera sido xusto o gol do empate. O Barcelona seguiuno intentando e ata o final, incluso Arnau sumouse a desesperada ao ataque, pero o marcador non se movería. No Couto, victoria xusta do Ourense nun partido que será difícil de esquecer na cidade das Burgas. Yo sabía que íbamos a ganar, no sé, en la media parte ni siquiera estaba enfadado, hablamos tranquilamente, le dije lo que había que mejorar un poquito y lo que había que de alguna manera hacer, lógicamente marcar goles, pues si no marcas goles no ganas, eso por descontado, y bueno, la verdad es que al final contentos, hubiera sido una auténtica pena no haber ganado este partido, que duda cabe. Tenemos que entrenar, sí, y bueno, cuando se está perdiendo la cosa se queda un poco difícil, pero yo creo que entrenando durante la semana y trabajando un poco más, yo creo que en los próximos penales seguro vamos a lograr los goles. 14º é o Club Deportivo Ourense con 33 puntos. Gol da victoria do conxunto galego, gol conseguido polo brasileiro Marquinhos no minuto 64 a pase de Adolfo. Con esta victoria o Club Deportivo Ourense sitúase por riba do 10º posto da clasificación, supera o seu rival de hoxe e cada vez ten máis preto a permanencia. Vexan a repetición de Marquinhos. King, o defensa do Atlético de Madrid B, cubriu a la portería e o brasileiro de Ourense logrou o gol da victoria. 3 puntos valiosísimos para o Ourense. Fútbol español. Impúxose a domicilio o Atlético de Madrid B polo resultado de 1-0. O Ourense respira máis tranquilo. No clube vermello ninguén quere excesivas euforias, pero a victoria diante do filial do Atlético de Madrid achega moito ao equipo galego a permanencia na segunda división. Aínda que se podería pensar que o empate era un bo resultado para os dous, Ourense e Atlético buscaron con decisión a victoria. Os paus e a boa actuación de Alex, e especialmente de Ramón, impediron que houbese máis goles. A mellor oportunidade para os galegos na primeira metade foi nun lanzamento de falta aos 16 minutos. O disparo de Víctor enviou no a córner Alex. Outro ex-deportivista, Michel, deulle o magnífico pase a Fortune aos 37 minutos, pero o sudafricano non aproveitou. Enviou a pelota fora disparando demasiado cruzado. A segunda parte foi moito máis movida e o xogo tivo máis profundidade. Outra vez unha falta foi orixe dunha boa oportunidade. Pichi lanza directamente sobre a porta e o balón sae rozando a escadra. Un Ourense moi concentrado conseguiu anular o ataque atlético e crear cada vez máis perigo. Aos 13 minutos, Teixidó deu entrada a Emerson e o brasileiro estivo a piques de mandar ao fondo da rede o primeiro balón que tocou. Alex enviou a córner. O Atlético non tiña a pelota e debía aproveitar os contraataques. Nun deles Fortune disparou dende lonxe e Ramón, que fixe un gran partido, demostrou por que é un dos mellores porteiros da categoría. Tamén ao contragolpe chegou o tanto do Ourense. Un balón que roubou en defensa Fran Caínzos aproveitaría o brasileiro Marquinhos para, despois dun mal control, facer o único gol do partido. Era o minuto 19 da segunda metade e o conxunto ourensán encarrilaba o encontro diante dun dos seus directos rivais. O Atlético foi arriba e Fortune puido empatar a saída dun córner, pero outra vez Ramón desviou a pelota. Pasada xa a media hora deste período, a oportunidade era para o Atlético Jordi, que recuperou un balón no borde da área, pero outra vez estivo acertado o gardameta asturiano do Ourense. Antes do remate, o conxunto galego aínda enviaría outro balón ao pau. Un centro de Pichi rematou no de cabeza a Agustín, que acababa de entrar no campo. Foi a última oportunidade nun encontro que o equipo de Teixidó soubo controlar perfectamente ata o final sen grandes apuros. Deixamos ao fútbol para ocuparnos de outros asuntos. Triple empate para la tercera plaza. 51 puntos tienen Salamanca, Eibar y Albacete. Esta clasificación se establece por el golaveraje general, porque el particular entre los tres todavía no se puede cerrar. Porque falta el partido Eibar-Albacete. En caso de triple empate, nunca el Salamanca es el beneficiado. O bien el Eibar o bien el Albacete. Pero como no se han jugado todos los partidos de esa liguilla, hay que contar el golaveraje. El general de momento. 47 puntos tiene el Badajoz, todavía con opciones, con 40 Levante y Orense, 39 Alavés, Las Palmas y Villarreal, 38 Leganés y Atlético de Madrid B, 37 el Lleida, 36 Toledo, 32 Almería
Y la zona de descenso para Osasuna 31, Real Madrid B 30, Barça B 29 y Écija 22. Moisés y Turu Flores siguen al frente de la tabla, 13 tantos con 12. Además, un xoven rapaz, un rapaz da cantera do... Ten máis datos Fernando Varela. O Clube Deportivo Ourense acadou na casa do líder Mallorca un importante empate que ben puido ser unha victoria. Foi o mal menor para un Mallorca desacertado e gris, o que non salvou nin o regreso de Pepe Gálvez, cedido polo Valencia ata o remate desta temporada. Tamén estivo gris o xogador ex-valencianista. O primeiro tanto chegaba no minuto 5. Tras un saque de banda de Víctor, que toca Kakic, o centro de Pichi, remata ao fondo das redes Batrovic, o máximo goleador do equipo ourensanista, cando se cumplía o minuto 5 de partido. 10 minutos despois, puido sentenciar o resultado o equipo galego. O centro dende a esquerda é de Fran Caínzos e o remate de Marquinhos marcha fora. Oportunidade para o conxunto que dirixe Víctor Muñoz. O disparo dende lonxe será de Luis Gil e a parada do gardameta asturiano do Clube Deportivo Ourense Ramón. Minuto 17 da primeira metade, primeira e única ocasión dos locais nese período. A réplica a cargo de Pichi en lanzamento directo de falta que envía a córner Quique. Gran partido do centrocampista ourensán, o servicio para Batrovic, pero adiántase David. Teixidó acertou plenamente colocando a xuvenil Seoane para marcar o romanés Galca, que apenas xogou, tan só a balón parado. Ese foi un dos seus lanzamentos. A oportunidade será agora para Obiku. Está de novo valiente o gardameta do Clube Deportivo Ourense Ramón, adiantándose o atacante nixeriano do Mallorca. O disparo vai ser agora de Luis Gil. Ramón enviará a córner. E precisamente tras o lanzamento dese saque de esquina chegará o tanto do empate. Minuto 88 de partido. Magnífico remate de Obiku, que se cola pola escadra dereita da meta do Clube Deportivo Ourense. Na segunda metade buscou o gol o equipo de Víctor Muñoz e conseguiuno nese magnífico remate do seu dianteiro centro. Nos últimos instantes de partido seguiría buscando tanto a victoria o conxunto local e conseguiu meter o balón na rede do Clube Deportivo Ourense. O gol de Obiku foi anulado por unha man de Stojlikovic. O colexiado Navarro Pérez izquierdo amosaría cartóns amarelos a Kakic, Guruceta, Emerson, Víctor e tamén o técnico do conxunto galego Antonio Teixidó. Veríano tamén os locais Stojlikovic e Barbero. O empate un tanto chegouse ao remate do partido no Luis Illar, importante punto para o Clube Deportivo Ourense que busca a permanencia na segunda división. Ourense nestes momentos 11º na clasificación, ten 41 puntos e unha marxe de 8 puntos sobre o Real Madrid B, que sería o primeiro equipo en descender en caso de rematar hoxe en un duelo directo por eludir el descenso. Apenas se había cumplido el minuto 4 cuando llegó el único gol del encuentro. Un tremendo disparo de Pedro desde 30 metros que repelió el larguero y que hábilmente aprovechó Pedro Riesco para batir de tiro cruzado al guardameta Ramón. El conjunto gallego, que necesitaba los puntos para lograr matemáticamente la permanencia, no pudo superar este gol que llegó cuando los jugadores todavía estaban fijando las posiciones en el terreno de juego. El Ourense dispuso de ocasiones claras como esa de Marquinhos, que envía las manos de Tito, y sobre todo este tiro al palo del... O desconto provocou a derrota do Clube Deportivo Ourense en Valencia nun partido que tivo dúas partes moi diferentes. A primeira foi dominada polo equipo de Teixidó, que aguantou ben ao seu rival e dispuxo de varias oportunidades de marcar. O Levante avisou tamén do seu perigo aos 27 minutos cun disparo de Morán que foi bater contra o traveseiro da meta defendida por Ramón. A réplica do Ourense foi unha xogada semellante a que propiciou o gol no Luis Illar ante o Mallorca. Aos 36 minutos, Modesto cortou unha xogada do Levante no centro do campo e cedeu o balón a Pichi, que lle deu un magnífico pase a Batrovic para que batese ao gardameta local facendo o primeiro gol do partido. Aproveitando as súas escasas oportunidades. A primeira aproximación do conxunto vasco á área rematou en gol. Rodolfo chegou tarde e derrubou a Arteche. O árbitro castelán manchego Torija Arroyo, moi protestado polos locais todo o partido, sinalou penalti. Era o minuto 29 de encontro. O atacante Juanjo non desperdiciou a oportunidade e bateu a Ramón, facendo 0-1 que poñía o partido nunha situación inmellorable para os de Perico Alonso.
Pouco despois do descanso, Nando entrou no lugar de Víctor para tapar o gran oco que había no centro do campo de Ourense. O conxunto local mellorou sensiblemente. Aos 57 minutos, unha xogada clásica dos vermellos pola esquerda provocou a primeira oportunidade con disparo de Batrovic que desviou Lluvero. Kakic foi un dos homes máis entonados do conxunto de Teixidó. Aos 74 minutos tivo que deixar o terreo de xogo o velo cartón amarelo por unha falta sobre Loinat. A mellor oportunidade foi para Batrovic nun lanzamento de falta de Nando, pero o seu remate marchou tamén fora por pouco á dereita de Lluvero. Co Ourense adiantado, agora os espacios quedaban en defensa. Aos 83 minutos, o conxunto vasco parecía sentenciar cun gol conseguido por Loinat que remata un centro de Arenaza. Só dentro da área, o exxogador da Real Sociedade non tivo dificultade para bater a Ramón. Un xogador menos, o Ourense agobiou o seu rival e con todos os homes metidos na área cortou diferencias nunha acción afortunada. Un balón despexado por Arregui bate no corpo de Ljubicic e vai parar a meta de Lluvero. Era o minuto 85 e o conxunto de Perico Alonso estaba asustado. Na acción seguinte de desconto, unha patada sobre e que o partido rematase cos ánimos exaltados. Con este resultado, o Eibar colócase en posto de promoción de ascenso a Primeira División. Casi se asegura ya la permanencia en Segunda División. Comenzó creando oportunidades el Lleida, ese remate de Lluís. Los goles no llegaron hasta la segunda parte, cuando el propio Lluís marcó de cabeza el 1-0. El 2-0 sigue Belenguer en el minuto 78. Y 5 minutos más tarde, el definitivo 3-0. Balón de Rodríguez que toca finalmente Estefan tras el rechace de Ramón. 3-0, victoria de la Unión Esportiva Lleida. Ahí está la repetición del tanto. El balón que toca de cabeza Vicente, después Rodríguez, y el remate final de Estefan. Ourense recibe al Toledo la próxima jornada. Y Ourense, al final, el Almería es el equipo que desciende después de perder 2-3 con el conjunto gallego. Se lo jugaban Almería y Ourense. Al Almería solo le valía la victoria. Al Ourense le podía valer con el empate. Arturo marcó en el minuto 9 el 0-1. Pases de Nando. Y el Almería... Había espectadores también gallegos en Almería. Vaya paliza de viaje. Digo que el Almería intentó el empate enseguida con ese remate de Paniagua, que se fue al palo, aunque el Eliseo Uranga anuló la jugada. Empató el conjunto andaluz después de que el colegiado señalara penalti sobre Mitchell. Magnífica entrada para intentar apoyar a la Almería. Me parece más penalti el primero que el segundo, ¿eh? Yo creo que se tira. El penalti lo transforma Paniagua en el minuto 32. El empate tampoco le valía a la Almería, que se volcó, y Emerson marcó el 1-2 para el Ourense. Gran gol, ¿eh? No hay que confundirle con el centrocampista del Gremio, ni con el del Colo-Colo, que también hay un Emerson en Chile. Tampoco. Son 3 Emerson. Ni con Fittipaldi. Pero es un gran gol, ¿eh? Sí, y en Ourense estaban muy contentos con él porque este gol les daba la tranquilidad absoluta. Y a la contra, el 1-3, gol de Kakic en el minuto 88. Ya no quedaba prácticamente nada para el final del partido. Tendría que haber marcado el Almería 3 goles. Tampoco hay que confundirle con Kakar, el del Partizan, que ha sido el segundo máximo goleador en Yugoslavia. Bueno. Aunque todavía hubo tiempo para que el Eliseo Uranga señalara otro penalti, este. El disparo lo salva Ramón. Podía haber sido el segundo para el Almería, pero en la jugada posterior, Paniagua acabó marcando el 2-3. Lo que pasa es que en el minuto 90 y necesitaba 2 goles más todavía el Almería. Fíjate, qué mala racha ha pillado la Almería, que cuando ganó 3-0 al Real Madrid B estaba prácticamente salvado. Prácticamente salvado, sí. Problemas para el Eliseo Uranga, el colegiado, y desolación entre los jugadores del conjunto andaluz, al que esperamos ver pronto de nuevo
en segunda división. Una lástima que se haya marchado a segunda de la Almería. El resto de los partidos en segunda división, la mitad de la jornada, no decidían ya nada. Por ejemplo, este, sorprendente, O equipo de Luis Rodríguez Vaz conseguiu vencer o Almería no seu propio estadio, no municipal almeriense, por 2-3. Continuará, como lles comentaba, unha temporada máis en segunda división. Clube Deportivo Ourense acadou esta tarde a victoria definitiva que lle garante a continuidade na segunda división do fútbol español ao impoñerse o Almería Clube de Fútbol no Estadio Municipal da cidade andaluza por 2-3 nun dramático encontro. Excelente ambiente o que se vivía no recinto andaluz con máis de 15.000 siareiros do conxunto local por só simplemente 350 afeccionados galegos que se desplazaron por estrada durante toda a noite, 14 horas e media de viaxe para estar a carón do seu equipo. Aí están o reducido grupo de afeccionados ourensáns que disfrutaron evidentemente ao longo dos 90 minutos de partido. Claro está, a victoria de Clube Deportivo Ourense permite afrontar con moita máis tranquilidade o viaxe de volta que se vai a convertir nunha auténtica festa. Aí está o palco de autoridades en donde aparece o presidente de Clube Deportivo Ourense, Manuel Rois, acompañado polo secretario xeral do Deportes da Xunta de Galicia, Eduardo Lamas. No principio do partido, o conxunto do Almería presionaba claramente a meta defendida por Ramón, pero moi pronto, moi cedo, chegaba o primeiro tanto. Falta no lateral de área, saca Nando, e aí observen na repetición da xugada como Arturo Patiño, adiantando esa acción da defensa do porteiro, clava o balón no fondo das mallas. O partido que se puña claramente en franquicia para o conxunto vermello. Rápidamente ven unha xugada clave no desenvolvemento do partido. Observen a patada que lle propina Cuaresma a Pichi, circunstancia que observou o cuarto árbitro e que propiciou que Leicé Uranga amosara o cartón vermello cando tan só ian transcurridos 12 minutos de partido. O Almería nese instante perdía por 1-0 e quedábase cun home menos. Poucos minutos despois, a primeira oportunidade clara para o conxunto almeriense. Paniagua remata o pau nun auténtico despiste defensivo do conxunto ourensanista. As protestas de Paniagua costaron o cartón amarelo. Rápidamente chegaría o penalti, unha xugada máis que dubidosa. Modesto crúzase no camiño de Paniagua e este cae dentro do área. Observan na xogada repetida e a cámara lenta como Paniagua, o exxogador da S de Compostela, deixase caer dentro do área. O máximo castigo é transformado por o xogador do Almería, establecendo deste xeito o empate a 1 marcador. O resultado de empate tamén favorecía o conxunto ourensanista, o equipo vermello que esta tarde vestía de azul. Nova oportunidade ourensanista e aí Iru salva a bocaxarro un imponente remate de Adolfo. O resultado de empate a 1 tanto chegaríase o remate destes primeiros 45 minutos. O partido quedaba totalmente expensas do que acontecera na segunda mitade. A xogada clave chegaría no minuto 32 do segundo tempo. Emerson, nesta acción individual, caneando dous contrarios, establecía o 1-2 no marcador. Era o auténtico mazazo para o conxunto local, pero un precioso gol acadaría o Cáquic no minuto 42. Márchase todos contrarios, salva tamén a acción de saída de Iru e a Porta Baleira establece o 1-3. O partido estaba virtualmente sentenciado. A partires de aí principiaron os incidentes. O preparador físico do Almería requimina a actuación de Leicegui Uranga e afastado do terreo de xogo por as forzas do orde. A partires de aí o público poríase francamente nervoso porque veía como o seu equipo quedaba totalmente afastado da categoría descendía en segunda B. Houve unha nova pena máxima, neste caso tamén nunha acción na que Paniagua deixouse caer no área. Ramón en primeira instancia desbarata a oportunidade clara do conxunto andaluz, pero na seguinte acción e tamén novamente con remate de Paniagua establecíase o resultado definitivo. 2-3. Apenas sacábase de centro e Leicé Uranga decretaba o final do encontro. Caras longas, vaguas nas facianas dos xogadores do Clube Deportivo Almería e, por suposto, rostros de moitísima ledicia nos de Clube Deportivo Ourense. Houbo tamén unha botella de plástico que se lanzou sobre o terreo de xogo e que alcanzaba o árbitro do partido, Leicegui Uranga. Aí están os xogadores do conxunto do Almería, neste caso abrazado a Agustín de Clube Deportivo Ourense, consolando por o que supuña o descenso definitivo do conxunto do Almería a segunda división B. As caras longas do conxunto andaluz contrastaban evidentemente ca felicidade, ca ledicia que se atopaba nas bancadas nese pequeno recuncho en donde os afeccionados de Clube Deportivo Ourense, eses 350 siareiros que viaxaron durante toda a noite, celebraban ruidosamente a victoria acadada polo seu equipo. Comportamento exemplar tamén da afección do Clube Deportivo Almería
que foi a felicitar in situ aos afeccionados do Clube Deportivo Ourense. De seguida, as valoracións de Luis Rodríguez Vaz ao remate do encontro. En fin, menos mal que se ha cumplido el objetivo y a mí me gustaría recordar, porque lo he hecho en las entrevistas anteriores, a 300 aficionados que han viajado toda la noche. A esos 300 aficionados va por ellos, va por Manolo Royce, va por la ciudad y por el Ourense. Pero en primer lugar pongo a esos 300 aficionados que vaya paliza se han pegado y se van a pegar. Menos mal que de vuelta con la permanencia es otra historia. Evidentemente principiou con bo pé a súa andaina como adestrador de Clube Deportivo Ourense Luis Rodríguez Vaz. Tremendamente feliz tamén se atopaba o presidente de Clube Deportivo Ourense, Manuel Royce, que non esquecía a presencia dos siareiros vermellos nas bancadas. Fue increíble la jornada, porque era jugarse toda una liga a un partido, pero al final se logró. Y ver 15.000 espectadores aquí y 300 nuestros orensanos que revolucionaron el estadio con 14 horas y media de autocar y otras 14 y media horas para allá, y se dejaron notar en el campo. Eso es un 10. Es incalculable, inenarrable lo que se vio hoy en este campo. Yo en mi vida había visto cosa igual, un campo lleno, bloqueado con su equipo, como es lógico, y los nuestros dando ahí el callo hasta que reventaron. Yo creo que están la mitad de ellos, están que no pueden ir con ellos. Ata a última xornada non pudo garantir a súa continuidade na segunda división A Clube Deportivo Ourense. Longa viaxe, pero dende logo moi feliz para os 350 siareiros que estiveron a carón do seu equipo no Estadio Municipal de Almería. Máis cousas, outros deportes. Estar na segunda B pois sería desde logo un paso atrás outra vez. E para a recuperación do club, tanto económica como deportivamente, ten que ser a segunda división A. Creo que o fútbol é moi difícil, e máis cando estar un equipo con recursos económicos non son alá moi bons, entonces non che dá para facer grandes fichajes para manter unha temporada pois tranquila, no medio da tabla, sin problemas. Entonces non cabe duda que tes momentos nos cuales te perdes un pouco, quizá os nervios, pero sempre controlando o que vas facer. Eu todas as decisións que tomei non as tomei por impulso, sempre as pensei polo menos unhas horas antes. Pois non falei con máis sobre este tema, pero eu cando fixei dixenlle que me viñera a facer o favor de botar unha mão estas 2 semanas que faltaban para terminar a Liga, e automáticamente se me brindou sin parte, non hai prestación económica ni nada, pero isto non quere dicir que a partir de ahora, no traballo futuro que temos que preparar para o club a vindeira temporada, sea un dos que pode entrar dentro dele. Luis Rodríguez